Na nosa sociedade aínda queda moito traballo para eliminar o machismo. Onde menos se agarda sempre pode aparecer algunha persoa con comentarios ou actitudes desagradables e impropias desta época. Isto aconteceu a pasada fin de semana, cando a arqueira do Vilalonga de categoría infantil, é dicir, unha nena de 13 anos, sufriu os comentarios vexatorios do adestrador rival do Pollo. Un momento bastante desagradable, non? Por parte do adestrador do Pollo, no que se dirixiu a un xogador deles pois con comentarios sexistas hacia a nosa porteira, que, bueno, son comentarios que non se deben pronunciar nun campo de fútbol, nin tampouco na vida normal, non, pola calle. Os comentarios sexistas e machistas non quedaron silenciados. Pais e nais do Vilalonga recriminaron ao adestrador do Pollo o seu comportamento. Bueno, a verdade que nos quedamos un pouco tamén en estado de shock, non? Porque decíamos, de verdade dixo o que dixo, non o creo, e despois xa foi cando saltaron os pais da grada e xa empezaron a increpalo. Foi o propio pai da nena o que deu un exemplo calmando a todos os presentes e evitando que o conflito fose a máis. Aínda que o adestrador rival ignorou os comentarios dos pais e nais de Vilalonga, si pediu disculpas tras falarlle a nai da porteira. El se xira hacia a grada, pero a raíz de que a nai desde a grada lle dice que o que che está falando é a nai da nena, o mínimo que debías facer é pedir perdón, non? Entonces en ese momento se xira e puxo as mans en alto como pedindo perdón. O adestrador da rapaza sinala que os pais están doídos polo acontecido e protexendo a nena que, segundo explica, se atopa ben. A están protexendo moitísimo, onte tivemos adestramento despois do partido do sábado. Viu adestrar como a todos os días, con moitísima ilusión, con moitas ganas, con un sorriso na cara, e ao final iso é o máis importante, non? Que ela siga adestrando e divertíndose xogando ao fútbol, non? Que ao final é unha nena de 13 anos que lle queda moito que vivir na vida. O Vilalonga vai denunciar o caso á Federación e tomar as medidas necesarias para que se esclareza o acontecido e non se repitan situacións como a do sábado. Buscando unha solución, ambos clubes, adestradores e os pais, tiveron hoxe unha reunión. Van ter unha reunión agora pola tarde, tanto os clubes como o pai máis o adestrador do Pollo, para falar as cousas, chegar a un acordo e intentar zanjar o tema, non? Que ao final é algo desagradable que pasou outro día e que non esperamos que non se repita, e, bueno, o Vilalonga, pois, como club non podía permitir que esas cousas quedasen aí sin que se souberan, non? A situación vivida no campo do Rebelde Sanxenxo non pasou desapercibida para ninguén. De feito, a concelleira de Igualdade de Pollo, Marga Caldas, denunciou a atitude do adestrador do equipo da súa vila e exixironlle ao club que tome as medidas necesarias para que isto non volva a acontecer. Dende o club tamén se sumaron a denunciar calquera tipo de comentario machista e anunciaron que o adestrador presentou a dimisión.